As tropas normandas desembarcarán no mes de xullo na praia de Area Grande, no Vicedo, nunha nova edición da romaxe vikinga que terá lugar os días 26 e 27. A Deputación chega a 30.000 euros a cita que vai máis aló dunha festa de recreación histórica. É unha mostra de como a nosa terra segue a ser un lugar de encontro e convivencia de culturas. Así o manifestou o deputado de Medio Ambiente na presentación da romaxe. Carlos López subliñou ademais o impacto económico desta cita. Eso é importante nos pueblos pequenos, non? Que poidamos facer este tipo de actos, este tipo de eventos para que a economía destes pequenos lugares teña un colchón, porque despois os invernos son moi largos, non? E hai que aproveitar pois, estas épocas de verán, onde tamén todos os que nos visitan a esta provincia, neste caso Vicedo, pois tamén lles fai falta algunha actividade para pasar o tempo. A Casa da Cultura do Vicedo acolleu o acto no que o alcalde, Jesús Novo, deu a coñecer o programa e o cartel da 7ª romaxe vikinga, que este ano inclúe, o día anterior, o xoves 25 de xullo, unha ruta guiada polo xacemento dos Moutillos en San Román para coñecer as orixes da romaría.